Entre dúas terras. Ola xente, que tal? Benvidos ao novo podcast, ao número 19 do vosso podcast favorito Entre dúas terras. Capítulo 19, hoxe estamos aquí, como non, os dous de sempre, como diría Castelao. Ou era Rafael Díaz, non era Castelao. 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 Perfecto, vaya rianxeiro, non, era para ver se estabades atentos. Bueno, eu son Marcos Rodríguez, alias Mackenzie, e temos ao outro lado, ali en Londres, donde sempre tamén, ao inigualable músico entre os músicos, que ven de facer un bolazo no Retella Fest en Ponteceso, Carlos Cernadas. Que tal, Carlos? Como vai eso? Estupendo, Mackenzie. Músico, pues non sei, pero, o sea, te refires, dis Sons of Exodus. Porque eu non teño relación Nada ninguna que ver con Sons Sons of of Exodus. Era porque tiña ganas de dicir publi gratis, que os de Sons of Exodus son os que me apoquinan aquí. Sí, ojalá fuera. Todo o meu setup é pagado por eles. A cama. A cama, o colchón, as sábanas, a mesita, o armario e todo eso. Sons of Exodus. Exodus. Os filloas do Éxodo. Kenzie sí. é subvencionado por Sons of Exodus. Estupendo. Pois, pois sí. Estrella ainda non nos paga. Cando nos Estrella paguedes sabémoslo de poñer do dereito, que está do revés. Cando nos paguedes, poñémoslo do dereito. Pois eu leo perfectamente. Bueno, isto xa faláramos, que era os tecnicismos. Sí, vale. Pero a claro, xente que nos ve, aquí, pon aí está nava. Correcto. Vale, non pon eso. Pois... Que tal, Carlos? Como vai? Ben, eso, nada, quería comentarche simplemente, bueno, a ti e as amigas e amigos maravillosas personas que nos escoitan comentar o que foi o Retella Fest, que parece que estamos encadenando festivales. Ti a semana pasada falache do Resu, porque fuches ao Resu. O Retella Fest pasou o sábado do Resu, pero bueno, a semana seguinte, pero comento agora. Comento porque é verdad que no Resu tamén, bueno, algunhas bandas galegas e tal, pero o Retella Fest sí que había bandas todas galegas. Sons of Exodus, que obviamente é un estándar da grandiosa música galaica, tocou con outra xente, pero non estamos aquí para falar de Sons of Exodus. Estamos aquí para falar de outros dos grupos co que Sons of Exodus tocaron no Retella Fest. Bueno, decir que o Retella Fest está cerca de Ponteceso, bueno, ao lado prácticamente, e é aldea de Tella. E xa, se non me equivoco, é o cuarto ano que o fan. É un festival modesto, pero oye, que o fan con todo cariño e o fan unha, se non me equivoco, unha asociación veciñal. Bueno, o sea, Sons of Exodus o día que tocou foi o sábado, porque son 2 días, venres sábado. Eu queríache comentar, porque sei que algún destes grupos o mencionamos, algún podcast e tal, que, por tanto, dixeches que este era o podcast 19. Sin contar o especial Martín Codax. Ño. Ima, cantos podcasts levamos? Vamos na puta llama, Sí. Pois, entón, eso, continuando ca nosa promoción e iba a decir evangelización, non sei por qué, de bandas galegas, quero che comentar sobre 2 bandas que tocaron o sábado no Retella. Unha é Lost Minnow. Lost Minnow son 2. A ver, principalmente é hasta o meu saber, a compositora e líder é Cristina, que é, bueno, non me acordo a apellidora, pero é unha rapaza que, bueno, é virtuosa do instrumento e fai, a ver, eu catalogo, a ver, se igual me equivoco, para min é algo dentro do metal progresivo, pero ela tamén nos conceptos o presenta e hai como subxéneros máis específicos dentro desto que fai ela. Canta en inglés,
nos directos é ela que canta e guitarrista e un batería. Vale, entón, vouche poñer un tema que é bueno, pois o así como que máis coñecido, o que máis a vin eu promocionar, por así decirlo. Se chama Dear Ghost. Querido fantasma. Sí. Sí, porque ten toques emo. De feito, creo que dentro de pouco, non sei se cando se publique este podcast ou próximamente, vai tocar nun festival emo en Barcelona. Eso, bueno, podela seguir nas redes sociais e todo eso. Vamos poñer o tema enteiro e así ti tamén me comentasme o que che parece, porque ti este grupo nunca escoitaches, vale? No. Así que vamos alá, isto é Los Mino, Dear Ghost. Aí está, a ver, que che parece entón? Pois moi ben, algo distinto. É unha frescura. É distinto, é distinto, sí. Sí. Olvidouseme comentar antes, ela foi finalista dos Martin Codex. Cristina Pena. Sí,
Bueno, o seu proxecto que é Los Los Mil. Eu estou casi seguro que foi finalista ano pasado a categoría metal. Si, eu estou prácticamente seguro. Eso, a ver, incluso, bueno, nesta canción igual o mellor non se aprecia tanto o virtuosismo, porque ela ten cancións además e a ves en directo, quero dicir, ela fai cousas complexas na guitarra, O sea, bueno, eu sei que tamén, además ten feito algunha masterclass para xente de conservatorio e cousas así. O sea, que bueno, eso é, sí, eu creo que fai algo inusual. E xa digo, é ela e un batería. Creo que levan sampleo baixo e obviamente pois así algunhas voces, algunhas historias tal, para que sone así todo potente e eso. Los Mino. Xa digo, eu sei que non é preciso decir isto, pero bueno, un tipo de metal progresivo de alguma maneira. Está o mellor hasta, claro, que non sei, ten tintes para min. Bueno, porque é progresivo, pero ao mesmo tempo tamén escoitas a canción unha vez e sabes que é Dear Goes, o sea, é pegadizo o Sí. estribillo, o sea, que tamén ten hasta un tinte pop no bo sentido, sabes? Pero bueno, eso, o videoclip está producido por Terza Amarillo e tal, unha produtora que tamén produciu a cousas da Tanxugueiras e tal. E nada, eso, que é eu creo que vale a pena escoitala e vela porque eso é algo diferente. Sí, a mí molou moito, é verdad. E bueno, Fantástico. outro grupo que quería comentar que eso, creo que xa o teño mencionado algunha vez, son de Leiva. De Leiva tocaron no Resu. Sí, eu creo que o comentaras tamén en liña. Tocaron no Resu o ano pasado, creo. Ti o ano pasado fuches ao Resu, Sí, claro. pero non che sona de velos a eles, non? No, no, A min creo que os miro. sóname E cos grupos así gallegos e tal, salvo que Sona- sean, suelen tocar cedo. A pesar de que hai días que vou cedo, pois non é... É que a min sóname de que eles tocaran cedo un día. Non sei, a mellor ás 3 da tarde ou así. Entón non sei, pero sí, seguro, eles tocaron no Reso. A min mólame moito. Porque é un rock, non sei, eles tocan un rock, tal e como vexo, é un rock moi moderno. Ademais, produción ben feita, de feito, produce os Iago Pico, que é o produtor das Tanxugueiras. Joder, bueno, ahora vamos poñer un tema que se chama Viento del Norte, que, bueno, non sei se todas, pero en principio canta en castelán. Bueno, ten un directo moi potente. A min gusta moito, o sea, quer dicir, o cantante é un frontman moi bo, sabe mover a xente. O grupo, o sea, teñe moitísima energía, é dicir, ti estás vendo un festival, un concerto e tocan eles e xa non é a música en sí, o sea, ti xa sabes cando hai un grupo que é enerxético e este sono, a min gustame moito. Entón deixame compartir aquí isto, vouche poñer... Sí, tocaron, mentres pos eso, tocaron o sábado do Resu 2023 ás 3 menos 5 no Desert Stage. 3 menos 5, claro, entón por eso igual non os biches. Abriron o sábado. O sea, que abriron eles o sábado, claro. Pois eso, isto é Viento del Norte, que o publicaron fai un ano. Bueno, de feito desta canción fixen como unha especie de tributo solo de guitarra, unha parte en Instagram. Sí, vino. Víchelo, non? Pois este non, é un temazo, bueno, poño e que a xente tamén escoite. Filmado en Boiro e Rianxo. Sí, señor. É o que pon, dirixido por Daniel Pérez Silva, filmado en Boiro e Rianxo en decembro de 2022.
Canción producida por Iago Pico en Poundland Studios. Vamos ya. Pon ventana grande. Así. Bueno, decía grande todo, pero así vale tamén. Para que se vexa así, para que a xente que nos vexa. Ah, vale, perdón. Así. Otro día más intentando rescatar el pasado que se queda detrás. Joder, ¿cómo se puede ver sin saber el dónde no tener y querer, el ser o no ser? Cristales rotos contra la pared, despertar de sol a sol sin saber a dónde voy, sin saber quién soy. Son los pasos algo más entre la sombra de la oscuridad donde tú estarás. Un destello en el mar, la luna dibujando el reflejo de tu pasear. Buscar el camino, creando tu destino hasta encontrar la felicidad. Viento del norte, salitre en la piel. La vida se frena llegando a la meta, no quiero volver a perder. Tu historia nadie más puede escribir. Despertar de sol a sol sin saber a dónde voy, sin saber quién soy. Son los pasos algo más entre las sombras de la oscuridad donde tú estarás. Despertar de sol a sol sin saber a dónde voy, sin saber quién soy. Son los pasos algo más entre la sombra de la oscuridad donde tú Pues ahí está. De Leiva, Viento del Norte. A min pareceme infravalorados. A min pareceme que o que fan está moi ben, o sea, que é un produto moi ben feito, o arranxo do tema gústame moito, quero dicir, todo ten sentido o que está feito, é variado e non sei, vai avanzando a canción dunha maneira que esperas e ao mesmo tempo que che sorprende. Non sei. Bueno, a todo isto, cantar eso é jodidísimo, Xa, sí, sí, sí. E eu vin este tío cantalo no Retella perfecto. E xa lle dixen,
Hostia, meu, como carallo cantaches eso? Porque eso canta, É o clavo. É unha nota alta, mima. Sí, sí, porque ademais o rollo é que ademais o resto dos temas o mellor non son tan altos como ese. No tal, chega ese pero clava, hostia, xa chico, a mí pareceme jodidísimo. E bueno, son de Muros. Outro grupo máis de muros. Sí, non sei si, a ver, non sei si todos eles, pero son un grupo de Muros. Sí, a verdade que de Muros salen moitos grupos, é acojonante. Pero xa digo, pa xente que nos coita, Los Mino e de Leiva son dous grupos galegos que eu recomendo encarecidamente. Mola moito bueno, todos os grupos que teñen eses punteos detrás, sabes? Que están cantando pero hai un punteo detrás. Que eso faino moito a Avenged Sevenfold ou os grupos metalcore e tal, que este grupo non é un grupo metalcore, pero eso, que me mola moito ese toque. Quizás por eso tamén me gusta o metalcore. Sí. Cando vin que ten eses punteos por detrás, mólame. É un estilo que está guai. Parece que falo ben de todo o que me dis, pero que é verdade, que molan. Está moi guai. Como para volver a darlle algunha escoita. A ver, sí, é que ese rollo é como máis profundidade, por así decirlo. Non é como non é tanto como que se facía máis antes, tes dúas guitarras, as dúas guitarras fan o mismo e tal que, a ver, eso tampouco que este mal, porque lle dá máis No, para nada, de potencia, feito é o que potencia, predomina. pero sí, a ver, é máis achivo, cando os ves en directo tamén podes apreciar máis eso, e teñen un directo moi bo, o sea, sonan moi ben, xa te digo, o sea, é que xa te digo, son moi enerxéticos. E molan, eso, grupo de Muros aí, que é Galicia Calidade, Los Mino tamén, bueno, Cristina Penora, non me acordo de onde era ela, pero bueno, eso, dous exemplos hoxe de grupos galegos os que seguir e que, vamos, 100% seguro que moitos de vos non escoitades nunca. E nada, despois no que foi o Retella, estes son os grupos que eu destaco. O sábado, xa digo, o sábado foi un pouco grande, foi Sobrinos, que é así un grupo un pouco máis recoñecido, pero bueno, a ver, teño que decir tamén, joder, porque non quero quedar mal con eles tamén, que a mí tamén me gustan moito. No Retella, ese mismo día que tocou Los Mino e de Leiva, tamén tocaron Portofranco. Portofranco é un grupo que joder, a mí tamén me mola moito. Toquei con eles un par de veces. Son, de novo, guitarra e batería, que son unha formación que nos últimos anos se volveu máis frecuente gracias á tecnoloxía de, bueno, samplear e usar claquetas e toda esta historia e poder poñer un baixo e non sei que. Neste caso creo que é que o guitarrista usa dous... hostia, se me estás coitando é que vai flipar, porque ademais usou o meu ampli tamén, pero eu non sei exactamente como funciona, pero creo que o sea, todo o que el toca sona, o sea, el toca e ten a guitarra e tal, pero o que el toca ten unha maneira tamén de que sone unha octava máis grave. Entón é como se houbera un baixo tocando os riffs que el toca. Me explico? Sí. Bueno, creo que é unha maneira de invertilo, porque ti coñeces un grupo que se chama Royal Blood? Non me sona. No, vale. Royal Blood é un grupo inglés que, se non me equivoco, empezaron a facerse famosos, o sea, empezaron a subir no 2016. A particularidade deles é que ti escoitas a música ten a súa frescura e sona potente, sona guai e tal, e ti dis, eu me acordo de escoitalos e dicir, joder, que ben sona esa guitarra.
E despois descubres que non hai guitarra. É un baixo. Batería baixo. Xa. E voz. Xa está. O que pasa é que o baixista usa aí pedales e unhas movidas e tal, e sona que flipas. Joder, pois mira, pois vamos a ver se encontro, hostia, cal era? Sí, pon que hoxe imos ben de tempo. Porque canto tempo levamos? 25 minutos. Hostia, solo 25 minutos. Claro, por eso vamos ben de tempo. Vale. Aí... É que joder, é que xusto o tema que Out of the Black. Ese é o tema que che quero poñer. Porque eu xa che digo, foi, sí, 2016, é que son un grupo de Brighton, que é unha ciudad, é a ciudad que está máis ao sur de Inglaterra, que é unha ciudad así como moi turística tamén, porque, bueno, porque ten un horizonte de la hostia, ten así unha playa moi, bueno, playa de cantos rodados, tamén che digo. Pero hai moito turismo, eles son de aí, de feito foi o primer sitio o que eu fun nunca bueno, a primeira vez que viñen a Inglaterra eu fun estuve en Brighton e bueno, estes muchachos son de aquí. Sí, hai está equipo and Hope Albion. Sí, pero non están na Premier, non? Sí, sí. Están na Premier, Brighton. Sí. Hostia. De feito, o porteiro español que é Robert Sánchez. Hostia, pues non tiene ni idea. Vale, pois entón mira, vouche poñer, que prefires? Ponche, bueno, ahora que estamos falando de Royal Blood, porque despois vai ter máis sentido falar de Portofranco, que é o grupo que me faltou dese sábado. Bueno, ti biches a Portofranco, de feito. Sí, sí. Biches, porque cando fuches a ver a Sons of Exodus, Sonar. ese grupo magnánimo na Sonar, en Santiago de Compostela, tocaron con Portofranco. Antes tocou Portofranco antes, sí. Pois eso, vou compartir contigo e co que a xente que nos este escoitando este de Royal Blood, porque eu creo que lles vai sorprender. Xa digo, ti escoitas e dis, joder, que ben sona esa guitarra, e non hai guitarra. Non hai puta guitarra que valga aquí. Así que, a ver que vos parece isto. Sona a Muse, chaval. Sí, a ver, sí, claro. É que é metal inglés, sabes? Rock metal inglés. You made a fool out of me and took the skin off my back running. So don't breathe when I talk, 'cause your head is broken too. Pero son dos tíos esto, Xa, xa, xa.
Ole. Non está mal, Quero dicir, para ser dous fulanos aí, diste, hai peña que está aí con 3 guitarras e non son capaces de meter esta tralla, Xa, Sabes, moi ben. esa parte de tam, pa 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 pam, pa pam, pam, ta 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 tan, ta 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 tan. Esa parte é brutal, E non fai falta moitas notas, é eso, é un baixista que o que canta é batería. E xa está. E fuera. Non nos conocía, pero moloume moitísimo o grupo. O grupo tipo eso, como dixen antes, Muse, Arctic Monkeys, un rollo eso, inglés. É que sí, é rollo British, é que ten sonido British, sí. Pero bueno, eso, isto lévame a o de Porto Franco, que a ver, a canción que vou poñer non necesariamente vos vai a recordar a esta, pero eu xa, a ver, o teño comentado con eles de decir, joder, parece que unha das vosas maiores influencias é Royal Blood, e eles me confesaron que sí. Que é así, que por certo, desde aquí vou a facer un chamamento, se conseguimos ti que número de suscriptores che parecería razonable para Pero decir, a que data? para decir, eu comprométome a traer, a ver, tampouco digo, non sei, tampouco digo Zack Wild, pero xente do mundo da industria musical galega, aquí, ao podcast, comprométome a traerlos, non todos a vez, de vez en cando, de vez en cando, se superamos, non sei, cantos suscriptores che parecen razonables? Eu que sei, 200. 100. 200. É que temos a día de hoxe, bueno, a día de É que hoxe, claro. a día de hoxe gravando 48. A ver, é que tamén... Sí, pero eso, para chegar a ese nivel temos que, de verdad, 200, Claro, sí. é que a xente tamén ten que entender que, a ver, eu Que non é fácil. a veces se pode tirar un pouco de amistad ou coñecer ou tal, pero claro, cantos máis suscriptores haya, tamén esa persona máis lle interesa Claro, ir. no, normal, normal. Porque dirá, claro, a mí me convén ir aí porque me vai ver xente que non me tal. Sí, 200, parece ben. Pois eso. 200 suscriptores. Eu comprométome a traer xente da industria. Musical industry. Galician musical industry. Bueno, Pois pois xente, darlle o botón de suscribirse, Exacto. Que sabemos, porque, a ver, isto é un podcast, sabemos que por moito que vos atraian as nosas voces, non vades escoitalo máis de 2 veces ou unha. Entonces, por as visualizacións e os suscriptores que temos, aquí hai máis visualizacións que os suscriptores. Entonces, Sí. hai que suscribirse. é gratis. Suscribidevos. É gratis. Pero é verdad, isto Mackenzie non o solemos recordar, No, debémoslo recordar ao primeiro de todo. Sí, Que, porque é agora pouca xente chega aquí seguramente, pero no principio sí que É sí que habrá máis xente que nos... Bueno, son Pero es que fallos. chegastedes Nosotros. suscribirse para que non saiba o que é, porque ao mellor veno xente que non está acostumada a usar YouTube. Se nos estás vendo en pantalla grande, tedes que poñela pequena e despois eso, ten Carlos aí unha ventana, se podes ti señala co rato o like. Co rato o like. Para eso O- es. Para darlle like Onde tedes que señala? dar aí ese dedo para arriba que Carlos está señalando ahora. Para darlle dislike que non lle dar. Dislike non existe, o dislike Pero non para existe. pero para suscribirse solo tedes que darlle aí a donde pon suscribirme, que vos está señalando Carlos, é gratis, nin tedes que, o sea, tedes que estar ca conta iniciada de YouTube, que hoxe en día todo o mundo ten unha conta porque para ter un móvil hai que ter conta. Eso sí, entón, isto é o de Porto Franco, que Sí, tedes que tamén- suscribirse tamén entre dúas suscribimos terras. a Porto Franco. Pero primeiro buscad entre dúas terras e dade a suscribir, vale? Exacto. A ver, se están véndonos é que están no canal de Entre Dúas Terras, así que pero eso. Tamén é certo, tamén é certo. vamos continuar co podcast. Pois eso, vamos a poñer este tema que se chama Mar Enorme, do grupo Porto Franco, que, eso, relaciono con Royal Blood, son dous, batería
pero neste caso en vez de baixista é guitarrista. Guitarrista. E neste caso de Portofranco o que canta é o batería, vale? Que tamén é unha cousa, pois, oye, Sí, non tan rara de ver. vale. Vamos alá. Corte de precios que el agua convierte en sepulcro de recios bajo espuma de suerte. Consorte del timón, sudario de la ilusión inerte. Agitas la arena al ventar en
Mola mo videoclip, é así como... O sea, é como sencillo, pero feito de forma inteligente. Non sei, como vista de dron, e despois tes as imaxes deles cantando así. Sí, que se mesturan así e tal. No, sí, está ben, Sí, non sei, é como unha maneira de facelo como de forma sencilla pero efectiva, non sei, está guai. O sea, pois eso, a ver, obviamente co tema de Royal Block que compráramos non é o mismo, pero eu creo que se poden ver as influencias bastante claras. Sí. Eu, sinceramente, vexoas. E bueno, eso. Estes foron os grupos que tocaron. Bueno, están Sons of Exodus, obviamente, que son... Que vamos, que xa solo mencionalos é como mencionar un unicornio. É unha lenda. É mitolóxico. É mitolóxico, un ser mitolóxico, pero eso, ao final hoxe, o podcast de hoxe, en vez de ser un grupo, que normalmente o que facemos é un grupo, foron tres. Portofranco, por supuesto, tres galegos. Portofranco, Los Minou e de Leiva. Que bueno, por unha parte hasta me dá un pouco de pena, porque non quero que parezca que como que non sei, que Como que os menospreciamos, non? O que pasa é que desde un festi estamos, como a semana pasada non menospreciamos a Megadeth e nombrei 20 grupos máis. No, claro, o digo porque normalmente, pois, eu que sei, como da outra vez que falamos de Rebelión do Inframundo, foi un programa solo. Sí, pero bueno, ahora estamos abarcando, bueno, pues o festi en sí, non é que podemos dedicarlle máis tempo, por suposto, escoitar máis temas. Correcto. No, a ver, de feito, si un destes grupos publican cousas novas, eu, de feito, xa o comunicarei aquí. Pero bueno, eso. En xeral, así en global, que opinas? Porque por un lado temos Portofranco, que é un rol así máis Royal Blood, pero sí, a ver, son moi distintos o que fan sí, entre Royal os tres, Blood, sí, Los Minou, de Leiva. Todo, hombre, sí, a ver, hai algo de rock en todos eles, pero é moi distinto, realmente. O cual tamén, se o pensas, e isto só é un... Joder, isto só son tres grupos, hai moitísimos máis. O cual quere decir que en realidad é curioso, porque en Galicia hai moitos grupos moi bons, ahora, moi decentes, pero... Claro que o mundo da música está mal. Non hai oportunidades para, sobre todo para os grupos así que queren arrancar. Porque as oportunidades hai as mismas unha vez que arrancas, non? Siguen salindo grupos que empezan a ter éxito e tal, pero o problema é arrancar, que se non hai, antes cando nós éramos, cando empezábamos a tocar, sí que había sitios onde tocar. Nos demos, eu que estuve na primeira etapa de Ecos, eu daría 30 concertos ou así. E por iso vamos, dar 30 concertos cunha banda por aquí, iso vamos, inviable xa. É unha locura, sí. Que dixo 30, obvio son 20, pero bueno, máis de 20 fijo. Sí, sí. En 3 anos non, en 2, porque ou 2 e medio, porque a pesar de que Ecos o fundamos no 2006, bueno, Ecos, xa o deixamos algunha vez, o grupo no que empezamos a tocar eu a Carlos, eu tocaba a batería, Carlos a guitarra. Empezamos no 2006, pero o primeiro concerto foi no 2007. E eu retireime do grupo no 2009, o sea que en 2 anos e medio tuve eses tantos concertos, o sea que... Sí, tío, eu non sei. Claro, a música está mal, non está mal. A ver, na música hai moita música, máis que nunca, pero non sei, polo que sea. O rollo é, as novas xeracións que escoitan, aprecian a música en directo ou non? Eu diría que, desde logo, a música en directo moita xente non a aprecia. No. Entón, claro, é un problema para moita xente. Pero, bueno, eu que sei. É que, ibache preguntar, é que, ao final non quero tampouco que este podcast, parece que estamos metendo moitas cousas nun mismo podcast, pero ti escoitaches por exemplo, Ar de Bogotá? Sí, claro.
A ti que che parecen? Bueno, a ver, non me disgustan, non é o meu estilo, por suposto. Non me disgustan, teñen, bueno... A ver, agora mismo teñen un fenómeno fan que flipas. Mm. Para mí non é nada novo, pero... Eso. Claro, eu... A ver, escoitei o mellor 4 cancións. Que creo que xa 4 cancións son bastantes. Como para facerte unha idea de... Claro, nos vendendo como que é o grupo de rock top Eu non se meto español. na categoría rock, a verdad. español. É que aí está o rollo. Eso é rock. Estamos de puta coña. Eso é como... Volvemos ao de Mira, antes, el canto de loco é rock. É que, escoita, pois máis. Eu Claro. diría que é máis. Sí, que sí, eu estes. tamén penso que é máis. É máis, vou dicir, bueno, vos tamén nos comentarios poñedes e vos parece, é que ao final, hostia, é que, claro, ao final este podcast non sei como vamos chamar. Si falamos agora de Arte de Bogotá, que xa é un tema en sí mismo, ou dos grupos que tal, pero e xa sei que non sonan igual, pero por algún motivo a mí me fai clic a cabeza con Imagine Dragons. Ti sabes Imagine Dragons, non? Sí, claro. Vale, Imagine Dragons tamén eu me acordo desde, eu que sei, 2016, 2017. De feito, en 2016 creo que eran o grupo máis escoitado de Spotify. Ou dos máis, polo menos en Pode rock. ser. Pero claro, Imagine Dragons os poñen en rock. Que diste, estamos de coña. Isto é rock. Isto é rock. O sea, eu, sinceramente, e estadísticamente, de xente que escoita isto, vai haber xente que lle mola Imagine Dragons. Pero eu escoito Imagine Dragons, mira, chámelle de outra maneira. A mí mola mi Imagine Dragons, pero non os considero rock. A ti mola Imagine Dragons. A mí non, mira, a mí non hai Non é cousa un grupo máis... que escoito, pero sí que... Bueno, dentro do mainstream, pois é unha música escoitable para min. Vale, a miña opinión é, non vou dicir que me parece unha merda, porque non me parece unha merda, pero o que vou dicir é, cousa máis aburrida, non escoitei en mi vida. Sonan todas sea, iguales, é verdad. Me parece que é a cousa que ten menos alma do mundo, me parece que é aburridísimo, o sea, a canción esta que é a mítica desde Believer. Believer. Hostia, eu me quero pegar un tiro cada vez que escoito eso. Sinto, pero é... Está mellorada a versión en Destripando la Historia. Hades. Seguro, Non é unha versión desa canción, pero inspirarnos nesa canción, son parecida. Seguro. Hades, moito máis rock. Seguro, Destripando la Historia. pero é que incluso, non sei, a voz do cante... Bueno, é que de feito, además tamén pasa que eu, si queres velo, joder, como se chama este tío? Este mítico presentador de radio de grupos de rock e metal, Howard Stern. No, Howard Stern Show, que lle vi unha entrevista, que, bueno, Howard Stern, que creo que xa mencionamos en outro podcast, este americano que leva moitos anos na radio, trayectoria de promocionar grupos de rock e metal e tal, e el ten agora un programa de radio igual, pero tamén podcast e, joder, van os grupos ali entrevistados e tocan en directo. Toca todo, o sea, Red Hot Chili Peppers, Metallica, estes, que el quera, Dolly Parton, Miley Cyrus, ou quen sea. E curiao que ten uns ingenieros de sonido de la hostia, porque os grupos cando van ali sonan de Dios. E se non sonan ben, é culpa deles. Foron Imagine Dragons e tocaron Believer. E efectivamente, e tocaron como ten que sonar. E es que, hostia, tío, que non podo definir o aburrimiento mellor que eso. E o cantante, e que o rollo é que o cantante é o típico que ti ves que é... Cal é a palabra? É que é delusional. O sea, xa ves que é un tío que vive no mundo de Yuppie. O sea, é... Non teño placer de conocelos. Joder, pois mírate unha entrevista. A ver, que é...
Porque, como é que lle pregunta? Bueno, pregunta, non sei, debe preguntar algunha movida de, oye, a canción esta, como surxe, bla, bla, bla. E non sei, empeza o tío a como intentar a falar de forma filosófica sobre Deus e cousas así. E sabes cando notas que unha persona se empeza a creer demasiado o que di? Sabes, como si fora un iluminado ou algo. Como a Pois Mr. ese, Tartaria. bueno, vale, eso xa estamos falando de outra dimensión, outro nivel completamente distinto. É que claro, digamos que Mr. Tartaria sería o non hai nada, non hai nada, O líder dese tipo de o xente. sea, non hai nada máis alto que eso. O sea, eso xa sería que peta. O sea, eso aí rompes o motor do coche. ¿Sabes? Bueno, pois este sería, bueno, claro, uns puntos debaixo de Mr. Tartaria, pero No mesmo plan. pero bueno, no, é que claro que me puxaches un Xa, exemplo, é no, que vale, Mr. perdón, é que home, Mr. era é que- pa quen non se este escoitando. Para poñer un símil, pero bueno, no, sempre se Mr. exagera para dar Tartaria- unha versión. Bueno, Pero bueno, eso. vamos falar de Mr. Tartaria que non ten nada que ver con música. Que ao final, que parece que estamos moitas voltas. O que decías ti da música novas xeracións. A ver, eu non teño nada en contra de Imagine Dragons nin de que lle guste a xente. Pero eu que sei, é como o fenómeno de Taylor Swift. Eu non teño nada en contra de que exista esa música. O que me parece increíble ou curioso ou interesante é que esa sea a música. O sea, sea música mainstream. Sinto, pero non o entendo. Que, a ver, xa digo, non o entendo e igual é o meu problema, e punto, e xa está. Pero es que, non sei, o sea, Taylor Swift canta acerca de cousas banales completamente e... Si, agora parece que madurou un pouco, pero bueno, si, leva cantando un montón de anos. E que, pero, e que conste que eu non teño nada en contra dela. O sea, está claro que ela é unha persona moi inteligente e unha persona de negocios, ademais, que sabe o que fai. Pero eu escoito, por exemplo, que, mira, deso temos que fazer un podcast, que xa o temos falado fora de micro, sobre Willow Smith. Eso sí que é o pop mainstream que eu esperaría escoitar. Bueno, a ver, aquí non é conocida, pero ostras, flipei que no seu conta de Spotify ten 15 millóns de seguidores ou algo así, era unha animalada. No, sí, o sea, en parte ela, o sea, no, a ver, quero dicir, é mainstream, sí que é mainstream de alguma maneira, pero claro, non nivel Taylor Swift, o nivel Dua Lipa, o nivel Rihanna, Claro, o nivel, non. bueno, Rihanna ahora igual está máis desaparecida, pero non é nivel eso. Pero joder, bueno, que lle sobra os seguidores, sí. Pero eso, hemos de falar de Willow Smith. Willow Smith, para que non sepa, é a filla de Will Smith. Que ela ten un grupo e ela é cantante, fai tal. E o último disco que sacou a mí me parece brillante. Brillante, porque ten cancións que son que diste, joder, isto é fácil de escoitar, agradable de escoitar, mola e ademais parece como unha exploración. O sea, parece como que algo que... Mira, me cago en la hostia. Canto tempo levamos, Mackenzie? 56 minutos. Pois Dache tempo, pon aí para tomar, o podcast. mira, non sei. vou poñer Symptom of Life. Porque me parece increíble. Sinceramente. Eu recomendo vos a todo que xa a ti xa cho recomendara. Si, eu xa lle dei unhas poñer cuantas escoitas. o Tiny Desk Concert. O último disco, a miña canción favorita é unha que se chama Symptom of Life. A min, vou a poñer ahora, pareceme increíble. Increíble. É curioso porque nós falamos desto fai xa un tempo
un youtuber que se chama Rick Beato, que é un produtor americano que é, vamos, influencia, pero influencia para incluso as estrellas da música, que é un tipo que entrevistou xa todos os membros de The Police, o guitarrista de Queen, a Mengano, a fulano. Bueno, o tipo la hostia mencionouna fai un par de semanas e puxo precisamente esta canción. Eu dixen, joder, pois esta xusto é da que estaba falando con Mackenzie fai 3 semanas antes. E xa digo, bueno, vou non poñer hora. Desafortunadamente, estou seguro que vamos a ter problemas de copyright ao publicar isto. Bueno, xa o solucionarei eu. Pero bueno, vamos a poñer, en todo caso en iVoox non teoría que haber problema e, bueno, a ver, se non en todo caso, esta canción se chama Symptom of Life. Escoitade, vamos a poñer ahora, pero é unha maravilla. Vamos alá. Xente, non empezou a canción, non pensar que se vos jodeu a música. Sí, é que... Ahora. vai. Pushing and peeling myself out of my disguise. Looking at you now, I'm wondering who am I. If I could try to take you back, I couldn't define. Feeling absence of time, knowing all is decided. There's nothing here left to find. The story's all in my mind. Pushing and peeling the layers that cover my mind. Into the shadow, now I notice the light. Magic is real when you see it inside, you decide. It's like a snake shedding skin, creating life to begin, and all you knew has vanished again, transcending virtue and sin. Fix my eyes on all the things more beauty is a symptom of life. Gotta decide if I'm gonna see it by. Feast our eyes on when suffering is craving the light. Gotta decide how we're gonna heal it. Why? Feast my eyes on more things, more beauty is a symptom of life. Gotta decide if I'm gonna see it. Why? Feast our eyes on more things when suffering is craving the light. Gotta decide how we're gonna heal it. Why? Yeah, gotta decide how we're gonna feel it. Trying to find out. Gotta know that life is fragile. Gotta know, but gotta go. I stood in awe inside a temple. Oh God, I didn't wanna go find the one who understands why we wait for pain to change us. So let me know that life is fragile. It's like a turtle in sand making way to the ocean, almost meeting the end because the birds are in motion. Fix my eyes on all the things where beauty is a symptom of life. Gotta decide if I'm gonna see it by. Feast our eyes on all the things that suffering is craving the light. Gotta decide how we're gonna heal it. Why? Feast my eyes on all the things where beauty is a symptom of life. Gotta decide if I'm gonna see it. Why? Feast our eyes on all the things when suffering is craving the light. Gotta decide how we're gonna heal it. Why? Yeah, gotta decide how we're gonna feel it. Trying to find out. A mí, sinceramente, me parece unha
puta obra maestra ahora mismo. O sea, ten, o sea, é pop, pero ten influencias do jazz, Sí, do soul. notas. Ela canta, O ten baixo, rollos, moitísimo. ten rollos tribales, o, bueno, baixo, a banda que ten é a hostia. No, de feito, ao principio, a ver, que isto non creo que sone a fricada, pero que me parece interesante. É que é unha canción de pop que, porque normalmente en rock, en pop, se usa o compás de 4x4, que é cando contas 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. O principio non vai así, o principio vai de 7x4, que é 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, sabes? Podo contar así ou podes contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O sea, é impar. Sabes? E entón dá unha sensación así como Se de feito vai a contra a batería, tal, sí, está. como defecto extraño, defecto inestable, rítmico, ¿no? Pero funciona moi ben a melodía Sí, sí. como fai ela e todo o rollo e sona como moi natural ao mesmo tempo de que tal e de repente vai a parte e despois sí que cambia o 4x4. Sabes? Esa parte. E depois volve o tal. E é como... É que non sei. O sea, pareceme super inteligente. E isto é algo que Taylor Swift podería facer se quixera. Porque musicalmente non é que non puidera facer isto. Pero, bueno, non sei que a xente opine. A ver se eu estou moi desencaminado, que pode ser. Pero non sei, é que a mí dá má sensación de que é curioso que agora que se supón que estamos nunha época máis democrática gracias ao internet, ao mesmo tempo é a menos democrática posible, porque ao final, non sei, os artistas de pop mainstream, eu que sei, Michael Jackson, joder, non podemos comparar a música de Michael Jackson ca de Taylor Swift, na miña opinión. Non, meu, Porque- tampouco. O sea, Porque... porque Tamén, na miña tamén. claro, porque daquela, o sea, villas unha cousa como moi ben pensada, moi inteligente, tes unha canción como é Beat It, que é ademais hard rock de alguma maneira, e despois ten unha canción que é eu que sei, Smooth Criminal. Increíble, ou a de como é a de hostia, non me sale o nome, pero era como así máis soul, máis tal, non sei, era como que había como moita máis variedade, máis exploración, máis ademais de feito chegar a distinta xente. Taylor Swift é a min de feito me sorprende que chegue, que sea a artista que máis pasta ganou na historia con giras e tal, de porque a súa temática é principalmente, non sei, como moi banal, como moi de me dejou mi novio, non sei que, sabe, non sei, sorpréndeme que esa temática ten que existir, pero que sea dominante, pareceme curioso. Entendería máis que o dominante fora The Weeknd, por exemplo. Que, Xa, bueno, sí. el tamén está aí. Non sei se está no top 3 ou no top 5 de artistas máis tal. Pero The Weeknd sí que parece como que ten un abanico para chegar máis amplio. Creo eu, Igual equivoco. Pero que Taylor Swift sea o top do pop, sorpréndeme. Xa digo, a min eso, eu recomendo a todo o mundo que escoiten o último disco de Willow Smith. Esta canción que acabo de poñer, Symptom of Life, me parece unha puta obra maestra, sinceramente, do pop, e algo que sona fresco, que sona guai, que ten distintas influencias e que ademais non é unha cousa friki, sabes, que destino solo unha persona que lle mole moito esa mierda, pois vai escoitar, non, pode lle molar a calquera.
de calquera xeración, me atrevería a decir. Podes ter 15 anos, podes ter 80, pode che molar esa canción. Sinceramente. Eu como vexo. Sí, eu pois igual, o sea, de feito, desde que me recomendaste empecé a escoitar, teño un spot e escoito de vez en cando, o sea, está moi guai. Pero sobre todo, pero Tiny Desk, que eso mola moitísimo, porque é un directo, así en plan acústico e tal, ves a esencia verdadeira aí que nun videoclip ou nun disco de estudio. Sí, con Eu Tiny pensaría Desk. polo Tiny Desk e despois vedes o resto. Sí, exacto. Si poñedes Willow Smith, Tiny Desk en YouTube, tendes o concierto este que o Tiny Desk é así como que tocan un rollo así como nunha librería así moi íntima, dura 20 minutos e 20 minutos de pura gloria, porque ves como canta ela, a banda que leva, o sea, a mí me parece impresionante ese concerto. E en 20 minutos, o sea, si non che molou eso, pois xa está. Xa non tes que escoitar máis. Xa. Pero eu, o sea, mira que, e además isto non ten nada que ver co rock, porque nós, claro, falamos moito de rock e tal e cual, pero isto non ten nada que ver. E aínda así, eu creo que é moi fácil apreciar isto que está facendo esta chavala. E non é porque seu pai sea Will Smith, o sea, No, que por eso, aí fixose ela a sí misma. Vale que tería axuda por ser filla de quen é, pero realmente ela forjouse a súa carreira unha vez que... a ver, si de feito as primeiras cancións que sacou a mí me parece unha bazofia, o sea, pero o curioso é que ela, porque ela ten 23 anos, me parece, 21, 23 anos, e xa este disco xa sona moi maduro pa edad que ten, pero ela xa leva varios. Si, vale moita pena. E isto, ainda que sea en inglés, vale de reflexión para o resto da xente que está facendo movidas en outros idiomas ou que sea, e bueno, pop e tal, e os que fan música, os que escoitan música, a xente que escoita música, eu eso, eu non sei, xa sei que este creo que foi un podcast moi demasiado variado igual, pero gustaríame que a xente opinara, ojalá puidera a xente escoitar o disco de Will Smith ou unha canción ou o Tiny Desk e despois nos comentarios no próximo podcast poderíamos falar algo de si a xente comenta e tal, porque, bueno, non sei, eu creo que é un tema interesante e, bueno, obviamente tamén que a xente comente que lle pareceu os grupos estes galegos de Portofranco, Los Mino de Leiva. Sí. Además mola que fora dinámico o podcast, que a xente mola e tamén que variemos, así que... Sí, bueno, eu teño medo que o mellor que se perda un pouco, porque normalmente son máis temáticos e este foi así como un pouco retella, tres grupos en vez de un. E agora falamos de Will Smith, pero bueno, eso. A veces pasa así. así fluye todo. Algunha cousa máis, Mackenzie? Nada máis que entraronme ganas de escoitar Willow Smith agora. Bueno, faltanos só o título do podcast. Estes son os máis difíciles porque... Este sí que a ver, do Retella aos Smith. Aos Tiny Desk. O do Retella aos Smith, está ben? Porque Tiny Desk non vimos. Claro. O que pasa é que hai un grupo que chama... Claro, sí, bueno. Sí, É un grupo que se chama os Smiths, sí. Claro. Smith en galego tradúcese como ferreiro. do Retella aos ferreiro. No, pero non sei, é que non sei, ocurreche algo. A ver, ainda que hai un grupo que chama Smith tamén, pois do Retella aos Smith. Claro, do Retella aos Smith. E así Pois captamos está. tamén aos que lle gusten os Smith. Exacto. Pois está. Pois veña. Do Retella aos Retella Smith. aos Smith. Perfecto.
Isto foi Entre dúas terras. Capítulo 19. Dios mío querido. Hasta pronto, xente. Vos queremos e vos amamos. Moitas gracias por escoitarnos outro día máis. Chao, chao. Chao.